Meis quedou sen a súa romaría das cabezas, pero non sen o seu bolo pascual. A tradición, como non podía ser de outro xeito, adaptouse ao contexto. Desta volta, o 12 tivo que ser máis pequeno, no canto de 6.000 ovos, como era o habitual, e empregáronse 900. Pero, sen dúbida, a parte solidaria é o que mellor sabe do bolo deste ano. A Asociación Cultural de San Gregorio decidiu doar o produto ás persoas máis necesitadas do municipio. Según se acercaban os días, pois víamos que San Gregorio estaba se chegando e parecíanos un raro non haber nada de nada con tantos anos de historia de bolo de San Gregorio e, bueno, pasouseme pola idea isto, como estábamos nas circunstancias en que estábamos, un día ou a semana pasada dixen, coña, logo non podemos recordar a San Gregorio e poder facer un bolo, aunque sea máis reducido, nas circunstancias en que estamos. Foi onde surgiu de dar a donación ao Concello de Meis, falando con Marta Giraldez, propúxenllo, e dixeme que lle parecía unha idea genial. O reparto do 12 levouse a cabo onte coincidindo coa distribución dos primeiros lotes de comida do Banco de Alimentos creado polo Concello. De forma altruista quixeron colaborar co Concello de Meis, xa que fai un par de semanas puxemos en marcha un banco solidario de alimentos. Entón, hoxe se vai a facer o primeiro reparto de alimentos xunto co bolo pascual que nos dona esta asociación coa colaboración da Panadería Paradela. O reparto fixo parada na casa dunhas 20 familias do municipio, todas elas usuarias dos servizos sociais. A entrega nos domicilios tanto dos lotes de alimentos como do bolo correu a cargo de Protección Civil. Vamos a facer un reparto porta a porta a xente toda que temos aí pola asistente social e despois creo que vamos a visitar algúns veciños máis para darlle algo de bolo tamén. A alcaldesa da localidade felicita a organización do bolo pascual por adaptar esta tradición a un momento tan complicado como que nos está tocando vivir. Salienta a solidariedade dos meisinos agradecendo as achegas que fixeron tanto veciños como colectivos ao Banco de Alimentos. É o xeito de celebrar a festa nun momento como que nos atopamos. Neste momento solo cabe... A cousa só funciona se hai un engranaje perfecto, e un engranaje perfecto no caso dun concello e desde a parte política ata o último cidadán ata as asociacións. En este caso, a Asociación Cultural San Gregorio demostrou que hai que estar onde hai que estar e con que hai que estar, neste caso ca xente que o necesita do concello. Ademais, varias adegas agasallaron caixas de viño para repartir.